adoitan ser este tipo de eventos en que a xente fala e ao final se abre un turno de preguntas, que se algunha ou algún de vos ten algunha pregunta que facer, que a faga xa ao fío do que elas van contando. Se vos parece. A ver o que preguntan, Ojito. A non saber chea calquera, decía a miña abuela. Así que, se non se dá contesta, vamos a contestar. As non toca saber. Cando nos diga aí... sí. Son as 4 e 1 minuto. Cando que irades xa, Sí? Sí. Penso que xa está isto cheo. Vale, empezamos. Moi ben, boas tardes. Esta camisa é do meu abuelo, Manuel San Martín Méndez, que foi xastre. Pero non fixo el, comprou. Pero era de cando se facían ainda as cousas, bueno, de outra maneira, non industrial, ou non tan industrial. Eu tuve a sorte de criarme con miña nai, que era costureira, foi costureira, con miña avoa, que foi costureira, con meu avó, que era xastre. Eu teño apañado moitas agullas do chao e moitos alfileres con mi irmán, cousa que me encantaba, salvo que o piso tiña as táboas mal rexuntadas. Entón, claro, iban para esa grietiña entre as táboas e levaba días poder ir indo co imán, non? Teño feito o braseiro para a plancha de planchar, que era todo un arte, porque a base era dun aceiro especial e era blanquiña de todo, parecía un espello, e en cambio arriba parecía moi rústica. O mecanismo que tiña era fabuloso, porque era unha caixiña para meter as brasas, pero tiña un tubo pola parte de atrás, como un suspiro, parecido aos niños das anduriñas dáuricas, que teñen o capuchón invertido e despois fan un tubo polo que entran. Pois era así, e era precisamente para que a borralla non caera na prenda que estabas planchando. Eu non vou contar máis nada de mí, vou volver a quitar as gafas. Eu sei coser moi pouco, unhos calcetís ou un botón da Petrina ou así, pero unha cremallera xa non sei poñer. Temos que recordar antes de nada que todo este momento, todo este evento, todos estes pendellos doxe, porque estamos aquí, que é simplemente para agradecer a Altri que nos xuntara. Eso díxome a min Belén o pouco de empezar a plataforma esta de Ulloa Viva, que se algo lle había que agradecer a Altri é que nos puxemos cara e lle puxemos corpo a un montón de experiencias e formas de vida que había no rural, aquí na Terra do Medio, que na miña casa chamaríña a Terra do Medio e medio, porque algúns é ser do medio, que é un círculo así grande, e outros ser do medio e medio, isto é o medio e medio. Entón vou vos presentar a xente. Temos aquí a Fernando Otero, que é xastre. Temos a... non me acordo, non? Usted era Irene. Sí, eu son Irene. Aquí a señora Irene. É que como os teño noutro orden e eu dos nomes non me acordo. Pois é Irene Fernández, costureira. Fernández Fernández, é verdad. Irene María Pilar. Que bonito, Irene María Pilar. Que ven que a xente despois nunca fai caso deso. Ti imagínate que vas pola vida, Irene María Pilar, Irene María... Tuve uns padriños competentes. Mónica Vilariño. Ai, este hijo. Acabamos de decir xa... Mónica Vilariño, efectivamente, que é costureira e mestra. E despois Teresa Pardo, que é bordadora e costureira. Sí, fu. E Fuches, claro. E Luís Varela, que é xa... Presente. presente. E
É presente e é xastre. Ten as Foi. súas virtudes. Foi. Foi xastre. Bueno, non, eu creo que estes son oficios que nunca se perden, non? Perden, olvídate. Sí, Sí. Quedas moi cansado. xa. Sí, pero eu digo, a ciencia do oficio non se perde, non? Home, a ciencia non. Eso é moi Se agora difícil. vos poñen unha agulla na mão, Eso é moi difícil que se perda. Se pone unha agulla ou unhas escuadras para marcar un pantalón, e Xa. cortalo, ou o que sea. Eso non outra cousa é que despois caia ben. se perde tan pronto. O que se perde é a gana, que Xa. foron moitos anos de choio. Cantos anos? Pois mira, desde os 8 hasta os 78 que teño agora, Pois... eu empecé con A ver a conta, como é a conta de cabeza? conta como que Desde eres. 8 ao 78, cantos anos vai? Sí, eu teño conto de moitos anos. Eu empecé na casa, tiña un tío na casa do meu pai e eu nací entre as agullas, como diste. Eu algunhas collías co cuto. Cucú, Ah, sí. con permiso. Iso pasábame a min cos ourizos das castañas. Bueno, cos ourizos, a veces tamén caías Sí, neles, pero as agullas de arrastro polo piso adiante enganchábanche máis dun, Eso Pero bueno, son. Eu acórdome que había unha broma que se lle facía aos nenos cando se quería que os nenos saliran listos. Eran bromas por oficios. E vos se preguntades na casa que broma se lle facía aos nenos pequenos para abusar da súa inocencia. Pois en casa de costureiro ou de xastre, mandar ao rapaz á última casa da aldea a buscar a pedra de afiar as agullas. Ou, como me dixo a mí unha muller en Pontevedra, a mí miña nai mandou a Pontevedra ciudad a unha tienda a buscar un caldeiro de electricidade. Eso facíase aos nenos e máis aos maiores por santos inocentes. Sí. O tonto do pueblo mandaba, oi, mira, vai alá que se dei a pedra de fiar as agullas. Do veciño. Claro, eso non era os rapaces. Tampouco, era a todos. Era todo... Sí, no, por os santos inocentes, ou sí. Entón se mo fan a min que teño que entender, que mo fan por neno. Hoxe non cho Por fan. inocente. Hoxe Bueno, non. eu pico fácil. Desapareceron esas... Se me chaman dunha empresa telefónica e atendo. Desapareceron. Mónica, pasamos agora a ti. Por ir así bulindo e despois podedes preguntar, e eu quero preguntar, levo unha pregunta na cabeza desde que o domingo pasado tuvemos a reunión virtual. É unha pregunta que se anticipa cunha copla. E é bonitísima a copla. Por lo tanto, é bonitísima a pregunta. Que conta da túa vida así, de onde és, como Bueno, empezaste? pois eu son de Santiso. Eu estudiei en Magisterio e cando acabei, pois eu quería traballar. E atopei traballo nun taller de costura. Eu son máis costureira, máis moderna, digamos. Non son de, pois eso, de como son os meus compañeiros de hilvanar e de cortar, non. Eu traballei nun taller donde todo se facía en cadena. Todo viña cortado e nós cosíamos todo. Entonces, despois ao que estuve 3 anos ali, enseñáronme todo o que sei, e despois montamos un taller, estivemos 3 socias con un taller tamén, outros 3 anos. Eu sigo facendo cousas, sigo facendo arreglos, fago os meus pinitos en corte, pero non son costureira como eles, é outro sistema, nós cosemos todo sin hilvanar, os baixos somos capaces de coselos xa directo, sin hilvanar nada. E así estuve traballando 6 anos en taller de costura, e despois aprobei as oposicións e xa o deixei, claro. Meu irmão di o mismo que dixeches ti. Meu irmão é médico e dixo un día cando estaban facendo as prácticas de cirurxía que estaba facendo os seus pinitos en corte. Sí, dixo así tamén, acordou un montón. Sí. Teresa, usted foi bordadora. Non me digas Non sei usted. por que lle digo usted. Eso Estaba pensando, por que lle digo de usted? Eso preguntaba eu. Sí. Porque me va a decir de usted sin darse un xogo.
eu non cho digo por... Pero dustei. Por iso somos dunha edad. Na miña casa non existe. Non existe usted. Pois vinha unha compañeira, Pois eu, dixe, ai, Dios, que bella a vida. E díxome, cometello na casa, e dixo miña irmá, é que vai sin maquillar, e maquillouse sempre tanto. Agora, cando ve sin maquillar, estamos aviados. A máis bella non iba, non? Tamén, non iba. Pero tamén é certo que é unha cuestión engañosa da idade, porque unha señora, iba a decir veciña nosa, pero é unha veciñanza máis ampla que a de Lalín, e operarna con 92 anos das cataratas. E cando se veu no espello botouse a chorar. Que me fixestes, que me fixestes. día menos. Porque antes non se vía, claro. Entón, Entón, Teresa, fuches bordadora e fuches costureira. sí, eu aprendi a coser. Meu pai tamén era sastre. E a mamá tamén cosía, tamén era costureira. Entonces dicíanme que xa de pequena lle daba a máquina cando meu pai cosía. Eu sentábame nun tallo pequeno e xa lle daba a máquina. E bueno, fun crecendo e aprendín con miña tía a coser, que era modista. Eso. Non lle chamaban costureira, Chamábase modista, a miña tamén era modista, é certo. Sí, chamabanlle modista. Aprendín a coser con ela, entón necesitaba ter alguén que soupera bordar algo. E mandaronme para Lalín a aprender a bordar. Compraronme unha máquina, meus pais, e despois bordaba tamén, e cosía. Agora non bordo, coser, ainda fago os arreglos na casa, pero os da casa. É verdad que Da familia. hasta a vista. Da familia. Pois sí, moito. Porque daquelas non, a luz valía pouco. Eu bordei moito con a luz, con mala luz. Eso. Criei-me aquí na Arrolada, e máis nací, na Arrolada. E agora, pois, fago algúns arreglos e algo na casa, pouco. Pois agora ven a pregunta. Agora, Esta xente igual non sabe. Como lle chaman o ajuar que se lle preparaba para as noivas? sí. Como se lle chamaba? Chamábase o aguar. O ajuar. O Pero ajuar. ti o outro día dixéchesme, facíamoslle o equipo. Sí, o equipo de... Se era de, entendíase que Sí. era de Porto o Sí, casamento. sí, era. Facíase o equipo a que se casaba. Os que podían, que algúns... Xa. Eso, sí. Eu Que levaba o equipo dunha noiva? Que levaba? Que Pues, pezas levaba? Ai, bueno, hasta levaba roupa interior. Cal Bordada. roupa interior? Pois non é o mesmo a da agora que a de antes. Bueno, Miña avoa, eu teño sostés dela que os facía que ela. facía ela, tamén a mamá os facía. Sí. Tamén. Eu non os fago, Alguna, Compro algún feito. de vos sabedes como se sabe a talla da copa dun sostén? Eu traballei neso, Sí. Tuvemos comercio toda a vida, eu despachaba moitos sostés. Entón, Un día veo unha muller dunha aldea, como se fai? Iso igual usted sabe. a copa. Como se sabe que é a talla dunha? Ai, bueno, a mamá solo que mirar xa a facía. Iso pasaba manualmente. E facía falta talla. Había unha medida exacta. Ti con mirar xa ya calculabas, pero Sí, sí. Millón no, eu preguntáballe sempre, por educación, pero eu xa sabía a talla. Sí. E El, hai unha maneira que lle vin facer eu por primeira vez a unha muller, colleu o sostén, e fixo así, anicouse, e puxo a copa na rodilla. na rodilla. E esa é a medida exacta. Pois eu nunca usou. Face da prova, chara a casa, se pusar o sostén. Claro. Claro. Certo, A mí eu preguntarlle a miña nai por que fixera aquelo. Dixeme, non, eche pa a medida. Porque de arredor probaban ali no comercio. Poñíano así, mirábanse e axustaba. Pero pa a copa, probaban na rodilla. Os pantalóns era co codo. Algo Os novo. pantalós, Sí, abrochabas o pantalón, metías o codo dun lado e o puño do outro, e esa era a medida da cintura. Así que... Outra. A medida da cintura, entre Sí. o cóbado e o puño. Metías así o codo, e o puño, aí era a medida da En la liña había un manco que usaba esa medida e sempre lle decían apretados os pantalóns. Claro, como era manco. Pois a pregunta
que lle quería dicir do ajuar das Sí, noivas, sí. ven por unha copla tradicional que a mí gustame moito, e é unha copla que me sorprendeu, porque decía: aí vai o carro da noiva, no, aí vai a hucha da noiva, aí vai o carro cantando, aunque lle a cara vai rindo e o corazón vai chorando. Nunca oí, E esa era a condición de casamento, que tiña dúas cousas. Supostamente, para algunha muller era unha liberación casarse, aunque se metera noutro inferno, por salir da casa de seus pais. E eu recordo miña... Perdón, é que non me debes de chamar a min para moderar, Por qué? Bueno, se tal, conto-lo despois. Nada, é igual. Pero polo das pezas, Pues, antes usábase unha peza, as mulleres usaban unha peza e chamaban o xustillo. Sí. Como Sí. era o xustillo? O sustillo era igual con sujetador. Claro, Pero- tiña corpo para baixo, non unha miga. Sí, porque tiña, chamabanlles do corpo inteiro. Eso, tiña. E con que se ataba? Aí había uns cordós, Con cordós. con cordós. Miña tastaraboa chamaballe Eso. tiradeiras aos cordós. Tiradeiras. E eu teño o relato da noite de bodas da miña tastaraboa tía Rosa de Vilarello contada por miña aboa sempre. E decían que ela cando se casou veu de Vilarello, do lugar de Vilarello que queda indo para Rodeiro, hasta o lugar de Feás que queda en Lalín. E son, en línea recta son poucos kilómetros, pero claro, era un cambio de vida total. E o home, estando na cama a noite de bodas, decíalle: Rosa, vente deitar. E ela decía: ai, meu Vilarello, quen me dera no meu Vilarello. Ai, meu Vilarello, de hora en hora súa tiradeira. O cordón. O sea, non me apures. Pouco a pouco. Xa hai o resto da vida. E aquí temos a señora Irene. Mira, Xa se presentou. Xa non me acordaba. Que falta Fernando. Falto eu. Sí, preséntate ti. A ver, Como empezache de xastre? Pois mira, meu pai non era xastre, nin miña nai era costureira. Pero ocorreuse e coller o traspaso das confeccións. Era as confeccións, non había outras. Non tiñan nin apellido. E entonces, aos 13 anos, pois, a janduxar, iso. Canto non había sublinadora, sabía que ia facer unha nova. E despois, marchei da casa dos meus pais, estou traballando na economía submergida, como moitos por aí. Era unha empresa de Coruña, de Sabón, do polígono de Sabón, en Arteixo. E cortaban a roupa e traíanla polas casas e nós cosíamos ya. Entón se levaban, acababan de planchar, era roupa moi boa, iba para boutiques, para eso. Pagaban moi pouco, como casi todo, non? Os de Zara tamén, non? Sí, tamén. Bueno, e daí despois fun para a fábrica do Guerra. Estuve ali 9 anos casi. E ali xa é un mundo aparte. E despois de 9 anos puxen unha tienda parecida aí a Luís, con roupa feita, e máis sastrería de mulleres, especialmente de mulleres. Facía traxes de chaqueta e abrigos e cousas desas. E despois jubilación e aquí estamos. Eu sei que Fernando ten, por eso de que dixo que traballara na economía sumerxida. Sí. Aquí non vamos decir a marca, pero podo contalo, o da Podes. visera. Non te van levar detida, a min contou. Esa non é economía sumergida, esa é outra cousa. É outra cousa, efectivamente. Cá ter algún nome. A economía sumergida era para os señores a forrar os seguros de autónomos e todo eso, o sea, explotación. Explotación. Esa aí a compañeira se traballou para Zara, supoño que sabe algo deso. Non? Pagar pouco e eso. Sí, era así. No, pero Zara xa lles exigía que se puxeran de autónomos, non No, eu valía... non estuve de autónoma. Ai, non? Non. Porque ali as cooperativas, sí, No, eu de obligaban... autónoma estuve, cando xa puxemos o taller por nós mismas,
pero hasta coincidiu que nese momento, cando nos puxemos, traballamos unha temporada para Zara, pero depois traballamos para Mafeco, traballamos para outras Sí, empresas. sí, sí. Pero non, eu mentres estuve contratada. Xa. Polas... No, nos nada. Nos era todo... Por encima éramos delincuentes. O sea, moi mal pagado. A ver, eu estaba contratada e o seguro, claro, realmente eu era aprendiz naquele momento. Entonces o seguro era de aprendiz. E o sueldo era cativiño de todo, porque Bueno, eu, pero tiñalo, polo menos. a ver, eu empecé ganando 25.000 pesetas, Sí, sí. que serían hoxe 150 euros ao mes. Pois claro, claro. Claro, se pensamos ahora con 150 euros, Pero, oye, mira, eu que quería dicir isto, que o dos sastres está en extinción, isto acabase. Está moi mal pagado. Ti imagínate un traxe de caballero con chaleco e todo, 100 euros. Eso fan na China. Eso é esclavitud. Joder, pero eso non ten nada que ver cos sastres, Por eso. Pero eso foi o que acabou cos sastres. Non, as sastrerías, hoxe o que acabou é que, claro, a confección en general acabou cos sastres. Canto habría que cobrar por un traxe de home hoxe? Para que fora rentable, a ver, Pero di. unha sastrería había que haberse modernizado antes, ir un pouco cos tempos, e facer os traxes non como se facían, En cadena. non cadena ao 100%, pero ilo facer. É que se o far artesanalmente, como se fixo sempre. Claro, non, podese facer, pero canto teria que Hoxe valer? xa non hai os produtos, xa non hai os materiales para facer un traxe. Eu, para facer un traxe non se pode facer, que non topo os materiales, No. ni tampouco para facer un traxe artesanalmente. En toda España non quedou unha fábrica de tejidos, ni la primeira. Ven todo de... Que non se ha de pegar, ou uns cuellos. Claro. Non topas unha tela de cuellos, non topas unha... Por iso digo eu que é unha profesión en extinción, non vai ter continuidade, digo eu. Xa. Eu tiña unha máquina, Unha máquina, pero unha máquina. A min, as clientas pola calle, dime, vou por alá, digo, non veñas. Se abro o teléfono, sobrame traballo, pero non o vou facer. Sí, pero é todo unha cadea, non? Claro. O sea, tú unha Porque cadea... se faltan materiais, Claro, porque un por capricho a cadea podría... lévate a eso, que non topas hoxe. Hoxe non hai, en todo Galicia, que non había xa antes, antes aquí non se fabricaba, pero había almacenes, en Ourense había 3 ou 4, en Coruña había outros 3 ou 4, almacenes de distribución de pañería, ou de forrería, ou de artículos do que era pasas de entretelas. Sí. As entretelas, nós non pegábamos, non iba a tela pegada ao... Termofijada, que se chama, sí. Agora non topas eses produtos, non os topas. Non. Tejido xa non é, que agora xa non, se non veñan de Italia ou de Inglaterra ou de... Claro, son de Agora importación. non hai unha tela para facer un traxe en toda España. Non a fabrican. Sí, tiendas de telas, porque nós temos lá na casa, pero debemos ser os últimos de Larín que vendemos telas. Das que quedaron a túa naide... No, pero elas ainda compran. Compran. Alguma, sí. Sí. Pero De importación. hai moi pouca xente. Imagíname que hai de telas, hai esas telas para vender telas máis de outro estilo, que fabrican a mellor en Portugal, ou fabrican Xa. e aos confeccionistas de hecho as teñen, porque as encargan eles directamente a China ou a onde encargan, que non se encargan, pero fabricantes aquí nada. E o que é o tejido dun traxe de sastre non o fabrican en ningún sitio en España. Vale, pois eu quero facer agora unha pregunta. Como xastres e como costureiras que fostes, bueno, ti quizá menos porque facías o que se viña xa ordenado. Sí. Pero cando viña a clienta a pedir, cal foi a cousa, ou pedían vos consello tamén? O cal foi a cousa máis rara que vos mandaron facer? Bueno, eu fixen de todo. Fixen unhas casullas encargadas por Don Manuel, que estuvera anteriormente, que era do Concello de Santiso, natural de... que trouxe unhas telas de Portugal, que había unha casa que vendía deso. Debe de haber 4, parece, 4 ou 5 na parroquia de Lalín, que lles fixen.
que tiña así uns caprichos, tal, teño non sei, eu tampouco vou moito á misa, pero teño, en vez de ser a casulla con ter pola cabeza solo, ten un cuello, ten como lle podo chamar? Un sobre o ombro máis de redor, non sabes? Sí, pero ese era porque eles despois iban descargar camións de cemento e necesitaban, claro, Para que non lle rillara. Refuerzo. un remonte. Necesitaba refuerzo. Mire, voulle preguntar a esta muller, porque teñe que agradecer moito que se abanique. Porque me chega algo de aire a min tamén. Ai, gracias. Cal foi o traxe máis feo que fixo? Ui, fixen tanto. Non me costaban nada. Por iso preguntaba eu Para min é se, máis pasou. se a xente se aconsellaba ou non. O máis feo, o máis feo. E despois contolle un caso. Fixen tantas que non me gustaban nada. Pero despois quedabanlle ben á persona. Porque podían non gustar e quedar ben. Bueno, cando repetían a costureira sería porque lle quedaba ben. Claro. Claro. Pois non repetiría. Iso pasoulle a un Digo yo. que non sei se fora a ti que che mandara a facer o traxe, era un home moi mal feito do corpo, porque tiña as pernas desiguales, e tiña a columna así, e, bueno, e levaba no portabultos da moto, e cando en Lalín había os semáforos na cima, onde está o Compostela agora, ali parou. E non pasan do barrio de baixo no mobilete por facerlle a broma, non lle arrancan ca bolsa do traxe, e marchan, e ele quedou quieto, e mirou pa ele, se botoulle unha maldición, díxelle, Dios queira que vos quede ben. Díxelle así. E eu invito vos a vos a que pensedes cal foi o traxe máis horrible que vistes. E agora vou vos contar unha cousa. E para todo hai talentos, hai xente que vanlle as cousas á má ou dánselle ben, e outra que, inda que queiramos, non somos capaces. Pois había un que se presentou para traballar no Corte Inglés, e dixeronlle, bueno, facémoslle unha proba aquí en electrodomésticos. Nunha semana vendeunos todos. E dixeron, isto foi que estaba de mal coa familia, cos amigos, vi de comprar para que me collan, pois estaba de proba. Entón dixeron, bueno, para ver se isto é certo ou non, mandaron para corte e confección. E en 2 días vendeu todo. Tra. Solo quedou un traxe que tuveran no escaparate, entón desde coloraralle unha perna, e a outra tiña do mesmo color, pero a chaqueta era así a varios tonos, e unha fora feita con remendo, así por unha broma, e unha era de topos, así de lunares, e outra parte era de rayas, e o cuello era de outra maneira, Era moi aquí moderna. picaba e aquí era redondo, bueno, unha cousa fora de serie. E dixen, se vendes este traxe, quedas contratado. E vendeu, non? E dixeron, e isto chamaches a alguén que cho comprara, porque dixo, no, levouno porque quixo. Dixo, pero como fixeches? Non che pegou unhas hostias? Dixo, no, bueno, o can Lazarillo quería me morder, pero... Dixo, por eso cae roupa para todos os gustos, non? Claro. E hai xente que por como vista, a verdad, parecen ceos. Sí. Dices que son ceos, porque ven como van. Pero é moi bonito. Perder a... Vos que opinades do uniforme? Non falo do uniforme militar. Falo, por exemplo, dos colexios en que os nenos e as nenas levan uniforme. Se eso está ben, cando a moda era toda un igual e a xente que iba distinta, ou que opinades de que cada un vaia como queira. Por exemplo, a mí gusta moito ir a Madrid, porque ali ves a xente que viste como lle dá a gana. E eu, aquí ninguén mira para mí. E aquí tamén, viste cada un que dá a gana. Os uniformes eran unha cousa e o vestir era Bueno, Sí, pero en tempos non era máis estreita o parecer sobre como unha persona iba vestida. sí. É agora, Ai, en moitos casos. Ahora quitaron Está ben que haxe disque de panza. Quitaron uniforme as azafatas dos avións, me parece. O sea que... Sí? Sí, creo que sí. No. A miña No. filla tuvo rapaz. Eu non sei onde vai. No. O uniforme, estaba do uniforme hasta aquí. Quitaría Agora ten outro que vai A chaqueta. Quitarían a chaqueta. É unha maravilla. Sí. O uniforme é moi bonito. O uniforme, por exemplo, dunha banda. Unha banda uniformada. Coñe aí o micrófono para que te escoite. Unha banda uniformada
un uniforme é bonito. O tipo de uniforme que leve. Antes levaban con gorra e con un montón de parafernarias. A banda de movimenta fixenlle un uniforme no ano 68 que levaba daqueles uniformes como os militares, con dúas reas de botóns por adiante e 4 bolsillos postos encima con botóns arriba, unhas sombreras, unha gorra de plato. Ainda che dou choio, eso. Ainda che dou choio, para tanto. Home, eso daba choio, claro que daba, porque era unha... Tanto bolsillo, joder. Tanto, bueno, os bolsillos eran de plastón, daquel perlado. Sí. Retas por adiante. Aquí canta xente sabe o que é un bolsillo de plastón. Teñen... Hombre, todo. Eso salta a la vista. Pero podía ser como lo tuveran en secreto. Oiches, de plastón ou de parche, que tamén Existe ou de sempre, parche. Esas iban retas por adiante, eran estilo uniformes... Como as da Marina. Como ten o da Marina, ou como teñen... O máis sofisticado, que levaban dúas reas de botóns. Sí. Iso parecía moi exagerado. De hecho, o das gorras deixaron de levalas porque eran incómodas. Eralles boas para ir ás procesións, aos desfiles, como daban tantos pasacalles... É para pedir. Eralles non, que non usaban para eso, non lles deixaban. Entonces, quero decir que é un uniforme, agora pois levan a súa corbata, van en verano, a camisa, todos unha camisa e un pantalón negro ou do color que sea, eu eso vexo ben, un uniforme pon un grupo deses, ou un grupo de baile, ou un grupo de tal, todos van uniformados. E iso é, ben sea do tipo de uniforme que sea, de gallego ou de gaiteiros ou de son uniformes, eu vexo ben. Agora, na calle, uniforme na calle, a xente antes iba uniformada, o que dis ti, porque antes todo Cristo facía o traxe po día da festa, do mes de maio, ou po Jueves Santo, estrenaba, eu cando empecé o oficio, os traxes todos eran a principios no mes de maio, había que facer para a Pascua, a destajo. Para a Pascua. Os traxes para as primeiras festas e para... comunións. É que estrenaban o día da festa, os traxes, non se estrenaban pola comunión ou pola boda, ou aproveitabas que facías a comunión xa nada, que a comunión non facían traxes nin facían nada, ibas daba-che un hostia ao cura e tira para diante, que non había tal para fernaria. Claro. Pero os traxes sí que se facían para as festas. E os de novia aproveitando. Entón, todo Cristo iba de traxe a unha romería de campo. Iso é o que diste do uniforme, que antes a xente fora máis uniformada, generalmente. Todo Cristo iba de traxe, a corbata, bailaron a carballeira. Cando eu era rapaz, lá que empecé o oficio, máis que se facía... Que agora non, agora o de traxe, pois vas... Oi, unha ceremonia moi tal ou moi... Eso non, xa, nada, un vai e outro vai sin el, non? Hai máis libertad neso. Pois imoslle preguntar aquí a Teresa, cando se facían os bordados, que usted ten ou ti tes feito tantos, que se facían máis? Para roupa de cama, para roupa de mesa ou para roupa de vestir? Para roupas de cama e manteles para as mesas. Iso era o que se facía máis. Canto tempo levaba bordar un mantel de 4 metros de largo? Mira, Depende como fora o bordado. Claro. Depende como fora o bordado e a tela tamén. Claro. Pero nunca mirei o reloj. Non había apuro. Como bordaba cando tiña tempo, porque sabía moito traballo no taller de miña tía, iba a axudar a coser. E se non, pois bordaba. Pero nunca mirei o reloj, o tempo que me levaba. E de onde se sacaban os modelos de bordar? O sea, os Había dibuixos. Os dibuixos, eu tiña álbuns de Había dibujos. plantillas. Sí. E antes, E facíos con papel de carbón. pero a persona que bordaba tamén podía Miña nai diseñar bordaba, os seus, como sábanas. diste que te metiche no corte, diseñar os seus bordados. Non, eu non cor diseñei. Sí. Pero conociche xente que si o facía. Non. Aquí temos un exemplo, se mirades para as colchas que están aí, moitas delas, depende da antigüedade, os modelos quitábanse de revistas, pero había moitos casos, as mulleres de Zobra, Manuel, como era? Moitas sacábanos elas da cabeza. Sí. Quero dicir que tuvo que haber un tempo en que non só fora o traballo manual,
de pasar un dibuixo De a pasalo. unha tela, senón que houbera que inventar o dibuixo Un tamén. dibuixo. Bueno, é como inventar, non. Nunca inventei. Xa. E outra pregunta. A xente cando mandaba bordar pedía poñer as iniciais ou o nombre? Algún así. Algún así. Sobre todo nas sábanas. Pedían as iniciales, sí. Hai unha historia Mas moi bonita. eu tiño colchas que están por aquí postas, pero non teñen as iniciales. Estou vendo agora que hai moitas con elas. Sí, as miñas non as teño, Ou eu non las vin. As iniciales. Sí, aquela ten. Ese mandil é meu Ten, tamén. ten o ano, Sí, 1927. sí, hai varias que teñen o ano tamén. Sí. Hai un bar en Santiago, vos sabedes onde quedou Santiago? O de arriba ou de Que de baixo. Santiago, si o bar non. Santiago sai. Por eso. Hai un bar saindo da estación de tren que se chama Cantón, que queda saindo pola escalera á mão dereita. A muller que tiña ese bar, non sei se é a mesma, xa os traspasaron, contoume a min un día que díxome así: a min o regalo máis grande que me poden facer nesta vida non é darme a mellor habitación que teña no hostal dos Reis Católicos, porque non me iban facer máis feliz que dormir na cama da miña casa cando eu era moza polo día da festa, porque esa cama facíase expresamente para esas fechas. Íbase ao baúl, quitábase a roupa, as colchas, as sábanas, guardadas todo o ano ali. E díxome como se desfacía a cama e como se volvía a facer, porque se desfacía hasta o colchón. Lavábase a tela, quitábase lá, poñíase ao sol, batíase outra vez, despois secábase, cosíanse os bolborotos para que quedara repartida, e despois decía poñamos a sábana de por baixo, a sábana de por riba, poñamos o cobertor de doble cara, non era o cobertor, era a manta de doble cara, e a colcha que viñera de África, que era de seda, e decía que brillaba tanto que hasta se te metías as escuras na habitación, alumbraba, daba os brillos das escenas que tiña. E decía que a cousa que máis lle gustaba era bailar toda a noite, chegar ao cuarto, non prender a luz, espirse de todo, quitar toda a roupa, e abrir a cama e meterse dentro, cansada como viña, e cubrirse coa sábana, e sacar unha mau ao emboce, e ir buscando ali onde estaban bordados os nombres de seus avós. Pois ainda tiña boa Vivencias que idea. non ten. E eu quero vos preguntar a vos que estades aquí de público, se mirades nos vosos armarios, porque supoño que baúles xa non tedes, cantas e cantos de vos guardades algunha prenda dunha persoa que xa non está por recordo e cariño a esa persoa? Bueno, hai moitos. Vale, alguén quere dicir que prenda garda de quen? E por qué? Aí a miña muller. Sí. Unha colcha similar, moi parecida a esa, de miña abuela, e sí que ten as súas iniciales. Sí? Sí. Hermesinda, Moi parecida a esa, sí. moi parecida a esa. Nós temos Que lle regalou o meu pai. de Levante, Quero dicir que ahora en realidad xa non é daquelas que eran de trapos. xa era miña filla, non? Bueno, Sería ela unha ten un cousa- usufruto. Claro, non, esa dela, pero sería, digamos, que xa de súa bisabuela. Eu Xa. teño unha tamén de miña bisabuela, de nosa bisabuela, como se non. Eu teño unha así. Bueno, eu esas que teño foron de miña nai, fillas dela, pero tamén as teño É guardadas. unha joya. Tampouco, o sea que non os abandono, ao contrario. Mira, ese mandil tamén é dela. Ese. Sí, está novo. Eso está guardado. É un río en que probábamos a mí. Nada. É máis carvaca. Alguén máis por aí que levantou a mão quere dicir que prenda garda? Un chal da miña tía aboa que era feito con la de cabra. E lá? Negro. Lá de cabra. Lá de cabra. Debía ser moi boa de manejar. Se poño que non, pero Ainda non era moi boa. seguro que quedaría bonita, sí, sí, sí. Canto máis a da casa. Decían que as máis difíciles de tecer eran as de pelo de gato. Sí. Era tan fino que chamabanlle lá de gato.
Eso, se tiveron a prenda lá, primeiro tiña que lle quitar o pelo ao gato, claro. Daquela sabía moito. Eu Moitos fixen gatos no pelo. abrigos de pelo de gato, De pelo de piel gato. De pelo de gato. Que nos conta aquí Fernando que di que fixo abrigos de pelo de gato. Sí. Conta o proceso. Nada, a mí o que di esta viñanme cortados eu cosíos, pero era pelo de gato, sí. Non sei de onde o sacaba, pero era... Os pobres gatos, Non, eles que estaban no non. pelo. E de cabras, por exemplo, a llama, fixen moitos. A alpaca é unha cabra tamén, é unha lana. A vicuña, eso xa é o máximo. O sea que as cabras, cuidado con eles. Teñen un pelo moi fino. Alguén máis quere dicir algunha prenda que teña na casa? Estamos xa acabando a sesión. Eu teño un mantelito de miña mamá, cando se levaba a comida aos traballadores ás fincas, pois un mantelito de viveiro que se ia saber para aí. Era o que tapaba a cesta, non? A parva, a parva, non? Hai un conto galego que sale no libro de Maruxa Barrio Enrique Arguindei, que morreu este ano, ou a final do ano pasado, contos populares. Di dunha nena que lle levaba a comida ao xantar ao pai a unha finca, pero ela non levaba cesto á cabeza, tiñan tan pouco na casa que lle mandou unha potiña de caldo. E a nena destapou a potiña indo polo camiño, meteu a má, colleu unha pataca, e colleu unha berza, e colleu unha arroz de chourizo, e unha miga de touciño, Comendo todo. fava, e che onda seu pai chorando. E dixo o pai, que che pasou, miña filla? Dixo, que me había pasar, que me caeu o caldo vindo pa aquí e non dei apañado máis ca auga. A sustancia. Si que eran listos os nenos daquele. Sabían máis que lles enseñaban. E agora a pregunta, pa min, a definitiva. No, pero antes outra. Quero que me digan as costureiras cal foi o traxe que máis tempo lle levou, ou co que máis cartos ganaron, ou a prenda que máis mérito lle estuvo facer. Eu non me recordo, Non me Pois é recordo. unha muller que fixo unhas brajas para a reina de España, que lle regalou. Eu nunca lle regalei nada. E a reina escribeu dicindo que as gastara. Claro, non quería. Lle facían falta. Claro. Eran de perlé. Perlé. Cal foi Esos eran duros. o traballo de máis mérito que fixo? O traballo de máis mérito que fixen foi o meu traxe con que me casei. De que color era? Verde. Amigo. Que verde? Raspeado vestido negro. Verde con negro. Exacto. Agora cada un temos un traxe na cabeza e non a ditar no traxe. Era un traxe de chaqueta. E era largo. Era un... No. Era por aquí, unha chaqueta era normal. Sin pantalón, con falda, non? No, era un vestido. Non, xa, Era un vestido hai por aquí, vestido. unha chaqueta por Unha aquí. chaqueta por riba. E ti, Fernando, cal foi a peza de máis mérito que recordes que fixeras? Home, eu fixen un vestido que eu non quería fazer vestidos, para unha clienta que fixen moitas cousas. Con pedrería que me dou máis choio que a la madre que lo parió. Tiña mostinado aquel... E Pero- como cosía a pedrería? Bueno, pois con Agulla que? martillo machacando as pedras unha por unha. Sí, fala con. Bueno, rentabilidade pouca, porque eso dou máis... Pero dicíamela, me lo piden prestado mis hijas cuando tienen una boda ou algo así. Prestado. O sea, tiña como unha reliquia na casa. Bueno, eso xa de agradecer, non? Home, pois sí. Recórdame o manto do apóstolo Santiago que lle van dar os abrazos. Agora se a privaron porque a xente daba o brazo e algún metía os dentes. Acababan con para ele. lle arrancar as pedras que tiña ali gastadas. Soupose porque un día apareceu unha dentadura. E aparecía o metal mordido tamén. Cal foi a peza de máis mérito que fixo? Pois quizá unha casulla para o cura que había ali. Tamén. Aquí na Olada. Sí. Sí, don José. Xa non me acordo o apellido. Ahora non sei se sería Fernández. Era aí de Alalín. Sabedes o que é Que unha filgueira. casulla? Don José é o de Rodolfo, Sí. crees? Ou non? Sí, que lle acordei. O de ahora? Quizá Sí. fora así. Era Don José. O traballo Un de máis máis, mérito. sí.
Quizá. Non sei. E cal foi o de máis mérito que fixeches ti? Carai. Roberto Berino. A ver, tiñan que ir perfectos, tiñan raíñas, tiñan que coincidir perfectas, que senón non valía. Que pasa? Que, bueno, o chaleco xa é complicado, bueno, para mí era o máis complicado de todo o que fixen. Pero a verdade é que o corte deles era moi bon. Entonces, pues bueno, facilitaba moito as cousas. Tiñan os diseñadores moi bons, sí. E ti cal foi a cousa de máis mérito que fixeches? Máis mérito, en todos os anos, non sei que che podía analizar. A cousa que máis ilusión me fixe foi cando fixe o primeiro uniforme a unha orquesta. Sí, fixe moita ilusión facérdelo. Que foi unha orquesta que había en Melide, que era a Orquesta do Zapateiro, Nueva Estrella, que foi unha dai moitos anos. Ten un fillo que está traballando en Melide. Estuvo no conservatorio e está... que estuvera na banda, viñera para a banda de Lalín... Fernando Vázquez. Fernando Vázquez. Sí. Fixera... Facer unha pregunta a Luís. Fixera... A ese respecto, eses uniformes da orquesta. Cando vías esa orquesta actuando, co teu traxe, o traxe que lle fixeches, chamábache máis atención o traxe ou a música da orquesta? Non, o traxe, a música... Eu iba á festa para velos a eles e para que me dedicaran... É para que me dedicaran a canción, que de hecho mo facía na festa. Eu chegaba á festa e a aldea estaba a Nueva Estrella, que a larga fixen máis uniformes para orquestas. A Caracas fixen moita ilusión tamén e deu moito traballo, que eu diste era moi difícil. Unhas chaquetas con tela de brillantes, floreada, pero brillantes con hilos como se foran plateados. Metálicos, sí. Claro, como se foran metálicos os hilos, aquilo deu moito traballo. É como se pillara a agulla despuntada da máquina. A veces fastidiaba. Os fíos. Bueno, pois fixarelles unhas chaquetas hoy, aqueles tamén quedaranlles, ao facela daba traballo, pero por de feita sentaba ben e quedaba... Tiña boa caída. Que tiña, e lucían, brillaban, tamén era dorado, un hilo dorado e un deso, aqueles fixeron moita ilusión, porque hai moitos anos tamén, vivía Julio aínda. Sí, claro. O Julio da Caracas, que fora fundador da orquesta. Bueno, a raíz deso, pois fixo máis. Eu fixo uniformes para a banda de Lalín, para a da Golada, para a de Antas, para todas. Pero das orquestas foi o que máis ilusión me fixo, porque estaba empezando un Lalín, e aquele o Zapateiro, que eu chego, depois íbamos por aquí, viñamos ás festas, estaba en Artoño, a miña muller é de Artoño, que é cerca de aquí, viñamos aquí, estaba a orquesta dedicada para a Varela de Lalín, cos uniformes, aqueles uniformes que agora non nos levan, nin se hai, que non, levaban un negro con solapas, con solapas smoking de color verde, averdosado, un smoking averdosado, con as carteras no bolsillo, iban combinados, non? Sí. Daban traballo, pero quedaban, esas cousas fanche máis ilusión, porque estabas empezando daquelas. Eu foi ao pouco de empezar en Lalín. Perdón, eu tamén fixe un para a Virgen de Vilariño que se me fora, todo bordado ao punto de cruz. O manto e mal vestido. O manto e o vestido. Claro. E ten o posto aínda? Eu hai moitos anos que... Cambiaría o... Se acabaría. Eu non sei se eu teño un posto... Home, no uso non gastará. Eu teño un posto, eu sei que eu fixe, todo bordado a punto de cruz, o neno e máis o da Virgen. O manto e todo. Agora se eu teño un posto meter unha lina San Cristía co meu rato. Creo que agora viste de Zara. Xa non sei como. Puxeron a camisola así ao rapaz. Non sei se terán ternudo. Modernizouse. Antes da última pregunta, a miña idea do que é ter claro o valor dunha peza que che facía un xastre, unha costureira, xa non só polo deseo que tiñas dela, senón polo que che costaba. Eu tuve no claro un día en Vigo que me dixo un señor, que agora terá 90 anos, vino a verá 12 anos ou así, e díxome, tiña eu, creo que 16 anos, e cos cartos do meu primeiro traballo fun facer un traxe. E cando salín con el posto onde ao xastre, parecíame que se alguén me tocaba no traxe que o mataba. Contento que iba. O sea, hasta ese punto, E agora, a última pregunta. Despois desta pregunta,
abrimos xa en serio a rolda de preguntas, curiosidades que queirades tanto contar como facerlle á xente que está hoxe aquí neste faladoiro. A miña pregunta é tanto para vos como para vos. A min gustaríame se alguén aquí me sabe decir, porque é un leitmotiv constante no mundo do vestir e no mundo da moda. Emprégase en máis aspectos da vida, pero neste claramente. Alguén me sabería decir que é a elegancia. A elegancia son varias cousas, son varios factores. A elegancia non nos Eu fa... pregunto porque non o sei. Non o sabes, pero eu tampouco... Eu podo dar exemplos. Eu tampouco te sei explicar, pero a elegancia non vai no traxe solo. Algo sí, algo sí. Pero non vai no traxe solo. Todo non, pero algo sí. O xeito de saber levar a roupa, din ali. Bueno, hai que ter estilo. A elegancia ven de aí, máis que do traxe. Claro. A elegancia non a fai o uniforme. E entón, se sabemos eso, e sabemos que a elegancia non a fai o uniforme ou a roupa, que é ser unha persoa elegante? Hai que ter clase. Unha persoa prudente e honesta ten que ver con ser unha persoa elegante. Alguna cousa máis que lle podamos meter a prudente e honesta? Yo creo que estilosa, porque puede ser una perraca, pero si eres estilosa, pues ya está. Sí, Puede ser mala persona, pero eres busca varias definicións, pero imos ao mesmo sitio. O interesante é como se vai completando, non? A definición de que é ser elegante. Estilosa y ser muy mala persona. Yo creo que con el estilo se nace, no lo da el dinero ni se hace. Non é que se ben falado tamén. Sí, hombre, pero... Dixo el, engadímoslle ou non, Todo... hai que ser ben falado. Para ser elegante un pouco tamén. A elegancia no falar, vai a elegancia... Tamén axuda. Sí, axuda. Hai unha cousa curiosa, porque eu distingo moi ben a unha persona elegante, e sobre todo distingo as persoas elegantes na fala, en como falan, pero despois tamén en como se moven. Porque eu conozo un home de Zobra que casi sempre o vexo con roupa bella, ou vexo que ven das ovellas ou ven de traballar, e é a persona máis elegante que eu coñezo, na parsimonia que ten el andando e na falta de pretensión. El non ten pretensión ninguna de ser elegante, é máis ben ao contrario, é discreto, gustalle pasar desapercibido e é elegantísimo, e sabe a boca moito máis. Porque ten boa dentadura. Sí. Non, porque xa lle falta algún dente. Decía un que lle faltaban dentes, eu falo entre dentes. Claro, lle faltaban. Bueno, pois, agora abrimos a rolda de preguntas e, unha vez que rematemos as preguntas, as contestacións ou o que queiramos decir, conto eu iso que dixen ao principio que quería contar para lle dar remate. Ven a banda municipal da Coruña tocar aquí ao pé e marchamos. Eu quería 5 minutos para ler un relato aquí. Sí. Pide 5 minutos, concedémoslo. Sí. Pois veña. Mire para aí, un pouco máis asusto-me. A ver, que vou acabar enseguida, Bueno, hola a todos, buenas tardes, chamo-me Irene, filla do Fernando de Valpellor, neta da Socorro da Ireixa. Fun costureira de casa todas as parroquias das casas da parroquia de Vilariño, Cadrón, Castelo, Vidoeiros, Carral, Santán, Ferreiró, a Costa Esperanto, Paradela, a casa de meus sogros en Paradela. Aquí na Rolada, Cosín, na casa da Belina do Trabancas. Na da Lola do Mutilados da Virtudes da señora Josefa, que estaba alán da panadería do Prudencio, filla do Facundo Saladina. Se alguén se acorda de min, por favor, que veña a saludarme, que me gustaría conocervos. Dende os 6 anos hasta os 16 fun á escuela a Don Belisario, e despois fun aprender a coser coa Isaura do Romeu, que me enseñou a gandexar.
Despois fun para xunto da Maruja de Xeiro da Panela, que aprendín a hilvanar as pezas da roupa e a facer os xales. E despois fun para a Limpa, onde unha modista de moito prestixio que se chamaba Elvira, non aprendín nada. Xa ibas a vida. Un día veo miña prima Celia á festa do 15 e díxome que fora xunto dela que me enseñaba o corte. Fun durante 3 meses, todos os días, de lunes todas as semanas, de lunes a viernes, dende Belpellosa ata Chaín, cunha bolsa de roupa polo candeiro, Baíña, Orria, Boto Mourazos, non sei como non me comeu o lobo. Aprendín o corte, pero non tiña máquina. E meu pai díxeme, se faz un vestido á vista miña, cómpreche a máquina. E fíxono cosendo á man. Comprei a tela na María de Bermés. E despois fomos comprar a máquina que lle costou 1000 pesetas. Aquela que se levaba na cabeza da manivela cun queixón que pesaba uns cuantos kilos. Cosín desde os 17 hasta os 24 anos, que marchei para o País Vasco. Polas mañás traballaba nas fábricas con ferros e polas tardes cosía na casa e aprendín algunhas chavalas. No 74 viñen para Pontevedra porque xubilaron o meu marido e ao cabo de 4 anos fixamos unha casa. E aos 8 días que fomos para a casa doulle un infarto e morreu. Quedando viúda con unha filla de 12 anos. E unha cuñada e un irmão de 17 que os tiña ao meu cargo. Aos 3 anos de morrer o meu marido, morreu miña irmá deixando 5 fillas, entre 9 e 1 ano. Veu para Pontevedra cando un Fernández que a operaron ali, a collideina, e de mar de paso trouxe máis rapazas e quería que as criara eu. E crieinas eu. Hoxe en día estou moi orgulloso de habelo feito, pois todas elas son moi listas, moi boas, e ao día de hoxe as 5 están moi ben e todas aprenderon a coser. Tuve unha tienda de cortinas, fixen cortinas para todo Galicia, Madrid, Cataluña. E teño 85 anos e de hoxe en día, aínda coso algo porque lle axudo a unha sobrinha que ten un taller de costura. E teño 5 netos e unha neta que tamén estou moi orgullosa. Viva a rolada e a niña. E tenho as netas aí en frente. As netas. Netas non, sobrinhas. Vale traer a toda a familia, pois aplaudo, non? Usted é forasteira, é forasteira. Non é daqui. Non. Bueno, algunha pregunta? Este é o momento. Nunca máis vai haber quizá esta ocasión de topar a estas 5 venerables persoas con tanto talento e tanta historia de vida aquí xuntas. A mí igual non me podes topar. Historia de vida. Pois aí están todas, mira que guapas son, Podo dicir eu, non? Algo curiosidade que queirades contar, algo que vos gustaría que se tuvera tratado aquí, que non saleu? Xa vestes que apuramos o que pudemos? Bueno, máis ou menos xa se falou bastante do que fixemos, Un pouquiño, para levar unha idea. Manolo, queres dicir algo? Foi unha especie de mesa redonda moi cálida. Moi galega? Moi cálida. Non me jodas o que de cálida. Estou xogando moi de refresco en tal caso, pero cálida. Non me mates. Bueno, pois, dámoslle remate e vou contar este caso breve dun xastre de Lalín. Sí? O que dou peso na Silva? Non, ese é outro, ese é máis largo. Ese é moi bonito tamén. Pero este é distinto. É un xastre que lle levaba tanto tempo facer un traxe que o home que lle foi encargar para a boda da filla foi encargar xa 6 meses antes. E tuvo yo para a mesma mañá da boda. Ai, bueno, tamén era ben Foi, descansado. nos primeiros 15 días tiña yo marcado no patrón, dixe, bueno, volveu yo tomar as medidas para que engordara un pouco, se non volveu non medir outra vez,
volve, cortar o pelo, dixo, espera que agora xa cambia un pouco o traxe. Despois puxo a tela que sen moita humedade ni moito calor para que lle dera ben. O fío era un fío especial que lle traían da Alemania. Botou así e o outro xa se preocupaba, dixo, chegara o día da boda e non hei ter o traxe, que hei facer, que hei facer? E dicíalle a muller, confía, que hasta agora non deixou a ninguén na estacada, ti confía. E o día xusto da boda, foi ali á mañá e ali tiña o traxe. Puxo, cando se veu con el, mirou para o xastre e dixo, mira, así é todo, 6 meses para facerme un traxe. Inda Dior fixo o mundo en menos tempo. E dixo o xastre, claro, pero ti mira para o mundo e mira para o teu traxe. Moitas gracias a elas e a eles. Viva las costureiras. Damos todos, damos todos.